Ola, amiguiños e amiguiñas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe titúlase A vaca que puxo un ovo. Un conto moi divertido por Andy Cudbill e ilustrado por Russell Aiton. A vaca Marjorie andaba triste como un día sen pan. Que tes, Marge? Cacarexaban as pitas. Non me sinto especial, dicía Marjorie. Non podo montar en bicicleta, nin dar un pinchacarneiro como as outras vacas. É que me sinto tan pouco orixinal. Esa noite as pitas comezaron a tramar un plan ben enxeñoso. Murmuraban. A mañá seguinte produciuse unha conmoción descomunal na eira. «Puxen un ovo!» chiou Marjorie. As outras vacas quedaron apampando. Ningunha delas nunca puxera un ovo. E até o granxeiro apareceu a todo correr. «Ai, mi madriña! Marjorie puxo un ovo!» A muller do granxeiro chamou ao xornal da vila. As xentes viñan de todas as partes. «Estamos extremadamente orgullosos de Marjorie», declarou o granxeiro ante a multitude. Agora Marjorie sentíase moito máis especial e as pitas tamén estaban contentas como unhas castañolas. Pero as outras vacas non estaban tan contentas. Agora o de andarnos en bicicleta e darnos pinchacarneiros paréceme ordinario. «Aquí estáche pasando algo raro. As vacas non poñemos ovos. Son as pitas as que poñen ovos». «Pensamos que non fuches ti quen puxo ese ovo», dixéronlle as vacas a Marjorie. «Pensamos que foron as listas das pitas quen o puxeron». Marjorie quedou pasmada. «Probádeo», dixeron as pitas. Polo tanto, quedaron todas esperando a que o ovo chocase. Fitaban un día e máis outro, como Marjorie, sentada no ovo para mantelo quente. Pero non pasaba nada. Ata que de súpeto unha mañá escoitaron un ruído. «Aquí está!» berrou unha das vacas. E cando Marjorie se puxo de pé, o ovo escachou, rompeu e saíu dando un chimpo un emburullo de plumas pequeno e marrón. «Aí o vedes», dixo unha das vacas asentindo, «un pito». De súpeto, a minúscula criatura ollou cara arriba, para Marjorie. «Mu!» berrou ben alto. Marjorie sorriu e apertou ben forte o seu pequeno. «Unha vaquiña», dixo, e de seguido chamoulle Daisy. E ata aquí o conto de hoxe, amigos.